que onte escoitábamos manifestacións do presidente do Goberno de España falando de a nova financiación autonómica. Nós na FEN, se estamos no proceso de creación do grupo de traballo de ámbito político e de ámbito técnico para abordar a gran reforma da financiación local. E temos o compromiso do presidente de Goberno de España de que se tratará ao mesmo tempo a financiación autonómica e a financiación dos concellos, das diputaciones, dos consellos e dos cabildos. Porque en este momento, se alguén necesita financiación, son os concellos de España. Somos os concellos, porque estamos asumindo competencias de comunidades autónomas, por exemplo, escolas infantiles, e non recibimos ningún céntimo para financiar as escolas infantiles. Executamos competencias de becas de comedores escolares e non recibimos ningún céntimo, pero facemos tamén atención a maiores e non recibimos ningún céntimo para elo, e, por tanto, reclamamos que na nova financiación autonómica se resten recursos das comunidades autónomas que teñen que vir aos concellos para financiar as competencias que estamos asumindo porque non as asumen as comunidades autónomas. E podería facer un largo listado de competencias que financiamos os concellos e que corresponden ás comunidades autónomas. Por eso, queremos facer rapidamente a mesa de negociación das administraciones locales con o Ministerio de Hacienda para chegar a un acordo inmediato, porque ese incremento de financiación para as entidades locales é urxente, imprescindible e tense que realizar con beneplácito de todas as administracións. E a partir de aí, a disposición para calqueira pregunta, se teño un boli para anotar.